Ola, chamo-me Bea, son de terceiro B, son do club de lectura O Arao, e son do Instituto de Espera da Ave. E vamos presentar o libro de Bajo a la misma estrella, que ese libro tamén ten película. Este. É do autor John Green, pero ten outros libros, como por exemplo Ciudades de Papel, que tamén ten película. Aquí. Bueno, a temática deste libro pois trata sobre o cáncer. O cáncer é unha enfermidade que pode afectar tanto a pequenos como, bueno, a xente máis maior. Neste caso, son a dous rapaces, bueno, un rapaz e unha rapaza de 17 anos. O importante do libro, máis ben, parece a relación familiar, máis a relación ca amistade, ou sea, cos amigos. Pareceme bastante importante para que eles afrontaran o problema que tiñan de cáncer. A amistade que teñen estes dous rapaces, pois, bueno, unha rapaz e unha rapaza, como dicen, é moi importante para superar o problema. Penso que para superar este problema necesites moito apoio. Non vale que estes ti solo. Mentre leo o libro, chamou moita atención e a actitud do rapaz. Que a rapaza va. Non hai rapaces deses hoxe en día. Non os hai tan bons, en serio. Isto non é Titanic. Pois eso chamou bastante atención. E a rapaza tamén co levara así tamén. Eu recomendaría este libro, porque para mí non é unha novela. Tamén te enseña a que te poñas na pel dos que teñen cáncer. Teñas máis compasión e os entendes mellor. Bueno, pois isto é.